Sí, sí. Aquí viviu xe ben, aquí nesta zona. Polo xunto de contramán. Que no centro de España por aí pasaron as críticas. Despois da guerra. Despois do 36. Pasaron as mal. Pero non seguí, vivíamos moi ben, porque España non tiña relacións con nadie. Porque a todos puxeron de lado. Sabrá lo mellor que a mí este estudio, non? Sí, sí. E claro, moita cousa viña de Portugal. Acá. Mira, empezaron a vir os huevos. Viñan os pitos. Pitos. Despois viña o cobre. Viña o café. Viña o millo. Azúcar. Azúcar. E de España para lá iba a almendra. Sabes que era almendra, non? Uh-huh. Pois iba a almendra. E a merluza. A merluza. Muito peixe. De España iba muito merluza peixe. Merluza fresca. Merluza. Caixas de merluza. Aqui descargabas os camións. Caixas de merluza casi como esta mesa. Com melhor com 70 quilos ou así, pero merluza é merluza, xa? Sí, só para que oriente un pouco. E andou a merluza e vai a Portugal. É que viña esa merluza que viña de Vigo, de Corvés ou... Divía de Vigo. De Vigo, do Puerto, de Puerto. Sí, do Puerto de Verde. Os camións dos rusos. Dos rusos. Sí, a todos os viñan os camións que casamos aquí, ao millor de... Dois a tres camións ou catro de... Claro, então era unha cousa que tiña que ser no día, non? Quero claro, dizer, claro. Porque se fora almendra ou calquera cousa, ainda pode estar aí e dices, vamos pasar hoxe, vamos pasar mañá. Tenía hielo. Pero a merluza era... Viña con hielo. Viña con hielo. Aqueles homens se levaban ás costas, andaban 15 pesetas desde aquí ao río. Alá baixo. E levaban uns sacos con palla dentro, por baixo da... As caixas eran de madeira. Uh-huh. Atadas con un alambre. Pesaban 70 kilos cada caixa. Sí. A tú puñan aqueles sacos así con palla, con erva seca, para que a caixa non lle molestara na espalda, que aquilo era un pésimo. Claro. A tú aquilo joteaba lle todo, iban todos molladiños. Claro, do hielo. Do hielo, aí xo joteaba, sí. Pero aquí a plaza de Abastos as Neves viñan portugueses, pero a centros delas. Todas levaban peixe para Portugal. E aí nese río, era todos os días as barcas aí para pasar un lado para outro. Todos os días. E os guardias miraban para outro lado. Claro, que estaba pensando. Aí, se miraban para outro lado, lle aventaban algo. Ah, esa muller miraban. Ah, muller non, pero cando pasaban a merluza. Merluza, claro. Mira, hai unha... Hai aí na estación das Nieves. Unha estación. Pois, sabes como lle chamaban eso? A Villa Viciosa. Sí, sí. Que é por a carretera bella, por aquí abaixo. Sí, que vai a estación de Nieves. Que cargaban os camións, os vagóns. E cargabas. Cargaban os vagóns de cor, paraba o tren fora da estación e ali cargaban os vagóns. De cobre, de rollo de alambre de cobre, todo iso. Isto aquí foi un... Lingotes. Lingotes. Para pasar para lá. Iso viña dar o... Chicho, o cobre viña... O cobre, o café. Carjaban viña de Portugal para cá. Portugal. E o tren paraba para carjar e o tren no barío para... O cobre iso marchaba para Bilbao. Ah, entón, pasaban o río e carjaban aquí. E carjaban o tren non vir carjado con aquelo pasando a fronteira. Non podía. Claro. Sí, ahora entendí. Decir, o tren viña, pam, chajaba e paraba. Pasaba por tú, imagino, non? Non, o tren viña de Vigo. O tren viña de Vigo. O tren viña de Vigo que van hacia Madrid, hacia Orense, hacia Lugo, por esas zonas. Vale. Era na fronteira, non deixaban pasar nada. Claro, no, entón carjaban, pasaban o contrabando do río, esperaban na estación, carjaban o contrabando no tren, e despois iba pa onde fora. Onde fora, pa Bilbao, moito iba pa fundición. O tren, pola carretera, por todo o lado. Este era un patifundo. É por carretera tamén. Os autobuses, a xente iba... Mira, había un autobús que iba pa Pontevedra, que chama Palestina, pois iba carjado de mulleres, que iban pa Pontevedra, levaban chapa, e levaban a chapa metida nela. Chapa era cobre. Chapas de cobre, así, chapas de cobre, entón, a xente, porque senón, claro, non podes levar un paquete, entre xo guardia no autobús e pilla xa, entón, puñan así alrededor, puñan unha faja, ataban con uns cordeles, para que non lle caíra, e logo vestían, con unha saia así, con unha joma por aquí, e levaban así, as chapas de cobre, así, para un pesado. E tú de parceres? Da zona de... cerca de Ferrol. Cerca de Ferrol. Non conoce nada, xunto que fui contrabando aquí. No, no conozco o no. Que me van contando un pouco... Ali non. Os trens, os maquinistas,
paraban pola, pola vía, coñer café e levábano pa, pa Coruña e pa todo o lado. Si, sí, o café, si, sí, o café levábano. Si, vamos a cando eran as máquinas de carbón, imagínate tú, despois xa viñeron as de gasoil. Si, sí, mejorarse eléctrica. E levábano café a mazo eses maquinistas. Nós chegámos a meter, eu por exemplo, uh-huh. Eu meti un café no tren, uh-huh. Bolsa de café de 20 kilos ou de 24. Unha bolsa de café era isto, non? Era unha cousa así cuadrada. Era 20 kilos? Por aquí, metía un cordel así, era cuadrada isto, e así, non? Era unha sí, bolsa sí, así cuadrada. Paquetiño así. Metía un cordel, e despois metía aquí un bimbio, así, facer un arco. O cordel todo enroscado, atábalo aquí, o maquinista viña, metía a man, lo arco aquel, enganchaba. Enganchaba. Enganchaba, e viña, poñías unha aquí cunha bolsa ás costas, outro lá, outro lá, outro lá, entón que o fago tiña outra, facía precaución e o motista facía isto, zas, pa dentro eu a veces metía a bolsa tres, porque como era, se eran os trenes de mercancía, os trenes que van con mercancía, entón a veces viña moi a modinho, case a paso, claro. Entón dá, metía unha, tiña outra máis adiante, ibas a correr, puñía a outra, daba a outra, así. Estaba todo organizado. Sí, sí, sí. Entonces, había una convivencia con los portugueses. Sí, los portugueses claro. Vinían a nos ayudar a nos. Vinían a parte de acá, a ayudarnos muchas veces a meterlo en tren. Yo antes de marchar a extranjero, yo iba a Portugal a buscar el contrabando, el café. Teníamos una barca feita de madera. Ahí íbamos a la... Se llamaba Gañón a Batela. Yo lo hablé también llaman Batela, sí. Sí, una Batela. Ese río. Hai un... Donde falas tú no puente ese, do Mouro? Sí. Había un puente do Mouro, ali echan o río Mouro. Veixa un río. Sí, sí, echan o río. Aí entrábamos nos, por ali para dentro. Cando crece o río, o embalse, entra por ali para dentro. Entón nos cargábamos a bater mesmo ao lado do almacén. Porque ali había un almacén de café. Sí, ali mesmo na puente do Mouro. Naquelas caseñas ali... Na puente nova. Unha casa nova que había un almacén grande que ali, pois ali... Ali onde era o almacén do café. E nos cargábamos ali á porta do almacén, o café. E aquello, ali había máis de 50 batelas. Todo o mundo a cargar. Sí, sí, era como un puerto. Claro, o café viña para cá. Aquello era como un puerto, como un puerto de Vigo. Pero aí, desa, a guardia era da Valdeada. Claro, porque era moito como no, para... No, claro, guardias todos chupaban. Aí todo isto chupaba. Aí chupaba. Hasta o jefe grande. Hasta o teniente, a mellor, chupaba tamén. Todo isto. É nesta zona que todo se vendía. Por guardia, mira, viñan pa aquí, que viñan sin nada. Cando marchaban daqui, bueno, xa iban ele... Ganaban os guardias antes. Ganaban 200 pesetas cada mes. Iso nos anos... Porque eu fui un imán. Nos anos 50. E marchou pa Asturias a ganar 300 pesetas. De guardia. De guardia, 300 pesetas. Imagínate tú. Eso non daba para nada. A todos chegaban aquí e a mi hijo. Ah, oh, iso era un... Iso non, isto era unha... Unha América, veis. Cando era na Pilarica, aquí nas Meres... Mira, aquí había. Vese había guardias aquí no Vinte. Había na estación das Meres. Hasta había... Na estación das Meres había por menos uns 20 tantos. Había teniente, había sargento, había brigada... Despois había os rurales aquí na... Aquí na sí, había o río e despois os rurales chamaban os de arriba, os que andaban polo monte. Había un destacamento de marina. Claro, polo río. Imagínate tú. Acordame ben unha vez que no día de Pilarica compraron unha toura, un novillo, e torearon aí, os rurales. Sí, porque aquí había cartos unha terra. Isto aquí era un América, isto. O contrabando foi terrible. E ao final, o contrabando... Porque mira, o café vi, non era que era de Portugal, era portugués o café. O café viña de Portugal, sí. Pero viña de Angola. Uh-huh. Que eran as colonias que tiña Portugal, alá. Sí, despois sí. Aquilo acabou. Sí, sí, foi o que me contaron dali tamén, sí. Aquilo, as colonias alá en Angola, en Mozambique e todo isto, era sempre era tudo portugués. Depois veio a guerra, ali, e aquilo acabou. Acabou aquilo. Acabou o café, acabou tudo, xa lá vai, xa non houve máis nada. Entón, o contrabando empezou a fracasar. Tal, todos os contrabandistas, tudo isto, o que máis ou menos, a mi grupo. Quedou isto de ser. Aquí en Estado non quedou ningún nome. Por os anos, vamos a ver,
polos anos 60. Sí, polos anos 60. Tú que marchaste. Eu marchei en 62. Eu marchei en 62. E daí para diante fui ganando. Mira, de Portugal. Porque aquí en España, aquí en España tiñen a cousa de que podían marchar. Pero en Portugal, co asunto da guerra de Angola, non nos deixaban marchar. Pues tiñen que ir facer o servicio. Claro, o servicio militar. Claro, claro. Entonces pasaban clandestinos aí, chamaban os carneiros. Os? Os carneiros. Ah. Sí. Pasaban, acentos. E despois aquí había certas personas que os levaban hasta un certo sitio e ali pois dicíanlle, bueno, pois agora os cagos a vida. Se era xente boa, indo levaba hasta cerca de Francia, pero había xente mala, cando eu chegaba a unha montaña, dicía, mira, do lado da lá desa montaña xe Francia, deixaban os homiños así tirados. E pagaban e bien, e cobraban, claro. Sí. Cantos meteron en camión deses frigoríficos e morreron asfixiados. Cantos. Sí, como se mira agora eses, moitos deses refugiados que se meten en camións para pasaren para... Sí, sí. Pois antes, estes portugueses que chamamos carneiros, era igual, eles querían marchar para Francia. Aquí os españoles, pois eran os que ganaban o dinheiro, levábanos hasta un certo punto, e ali dicían, mira, agora detrás daquela montaña xe Franco. Pobres. Pois ao mellor pillábanos e tal, e veña outros para Portugal. E se os pillaba, por exemplo, a Juárez Civil ou tal, deportábanos para Portugal. Mandábanos para Portugal. E nos farían un xuízo militar, igual, ou xa dios? Non, daquela non lle facían xuízo ningún. Collíanos e mandábanos para lá e punto, verdad? Incluso despois aquí xa, a Guardia Civil xa facía a vista gorda, xa... Claro, que pobres homens. Si, tamén lle daba pena e tal. Amigos, os vos, pero se hai algún malo, porque hai de todo. Dalí parece que foron moito para Francia, sobre todo. Pois si, todo para Francia. E aquí a xente para onde emigraba? Tamén para Francia, Alemania... Francia, Alemania, nese tempo, é Suiza, pero anteriormente, que a mí xa non me acorda, iba moito para Argentina, para Brasil, sí, iso xa antes. Meu irmán, por exemplo, marchaba para Brasil. Sí. Moitos daqui que marcharon para Argentina non ganaron pena. Non ganaron nixa para viaxe. Ou se ganaron ou agaxaron a vida deles, e se xa. Nunca máis viñeron. E deixaron fillos, eh? E xa a muller con fillos e nunca máis para deles. A migración foi dura, cuidado, né? É mal agradecido que España non foi solidaria coa migrante. Non. Inda hoxe. Porque che vou contar, España non foi solidaria coa migrante, porque o migrante pasou as moi putas. Pasou as moi putas. Porque tú sabes que marchaba a un sitio sin saber pedir un vaso de agua. E pensando sempre na terra. Porque o migrante foi o que leva a España no corazón. Don destes que van presumindo de que pola Constitución que juran por isto, juran por isto, non juran nada, que os juran é por roubar. Donde o migrante, todo o que ganaba, podía ser, mandaba todo para España. Moito se fixo co dinheiro do migrante. Esa divisa toda que veu que se fixo, o que máis deu con menos, pois comprou un piso, comprou un piso, e deu moita vida. Na miña aldea, incluso a escola foi feita polo dinheiro dos emigrantes. E ao final, os mesmos eses futbolistas, eses deportistas que van ca a bandeira española e van escapan co dinheiro para outro sitio. Si, para Andorra. Como a Arancha esa. A 50.000. A 50.000. Despois, en da hora, tamén, en da migrante, en da o queimar unha hora, co asunto ese de que non declarou, tano, por amor de Dios, que van eres, que... Si, pajas alá, e despois de retirado, que un chico era de aquí tamén. Pero, claro, o Chicho, por exemplo, foi un. Si, onde foi emigrado? Eles de un Canadá. Mira, eu marchei para Canadá clandestino. Clandestino. Tamén foron moitos portugueses para Canadá. E tamén, hai moitos portugueses. Da mesma forma que fumei, un pasaporte falso. Ai, foi? Si. Eu fui un pasaporte falso. Se for hoxe non se entraba. Claro. Hoxe non. E chegares ali, non teres nadie. Eu estaba a traballar nunha central eléctrica. Primeiro, o primeiro traballo que tuve foi nun ferrocarril. 10 horas. 10 horas a pica pala. 10 horas, Solo nos daban a comida. Vivíamos no tren. Comíase de maravilla. En realidad, comíase de maravilla. Despois, daí, eu traballei 4 meses. Os 4 meses, pois, empeu o inverno, empeu o neve. Mandarme
mandaronte que non tiñas deito a, non tiñas deito a, para obrer, non tiñas deito a nada. Bueno, a la arranxei e fun traballar con a central eléctrica. Traballar con a central eléctrica, el valía 8 meses, 8 medios, aos 8 meses chega a migración a busca miña, a canadiense. Escapé. Iso foi un chivatazo, Chicho. Claro, iso foi un chivatazo. Iso foi un chivatazo. Tu nunca fuches a Castro Loureiro, non? Teño que, dentro de dúas semanas, vou así, toca ir por ali. Castro Loureiro, iso que tenéis un ligazo. Indo pa Peneda. Que é onde fai a curviña, que se vía aí no mapa, onde fai a curviña así, que xa, eso xa dá con Ourense, non? Ou ainda é Pontevedra? O Parque de Xurés, tú a mí refieres ao Parque de Xurés que se vai... Quer dizer, a... Castro Loureiro está máis ou menos onde fai esta tú curviña. Tú chegas a Melgazo, tú non, ainda non estuve che Melgazo. Non, non, non. Pasa unha poeta ali en Arbo, vas reite a Melgazo xa. Hai unha rotonda, colles a dereita, doa para a carretera que vai a Castro Loureiro. Vai a Peneda unha, e para arriba a Castro Loureiro. Eu vi un documental que fixen que chamaba Fronteiras, precisamente. E estuveran gravando ali en Castro Loureiro, sí. É un sitio bonito aquel, verdad, Chicho? Parecía, sí, sí. Hai dos hoteles, hai? Dou? Non, hai máis. Eu sei, hai dos. Hai máis. E aquí hai moita casa nova, por ali todo. Hai moita migrante nesa zona, moito. Miras casa, cada caserío que dixo, Dios mío. Porque pertenece a Melgazo, pero queda polo menos... Casi, máis de media hora de camino, sí, máis. Sí, sí, media hora. Media hora boa, de Melgazo lá. Ah, sí. A carretera está boa, pero hai moita curva. Sí. Pois para ali teño que pasar. Huelva, que tamén fai fronteira con... Que aí xa falan moi distinto. Onde? Da parte de acá? No, un portugués. Por un lado, decir, o castellano que se fala por ali xa sí, é moi distinto. Sí, ao que se fala en Salamanca, por exemplo. Sí, é por o portugués, sí, o portugués que se fala por ali abaixo, eu aínda non tive ocasión de escoitar. Pero ali creo que tamén é bastante distinto. Sí, bastante distinto. Hombre, non é o portugués que falan aquí. Uh-huh. De un sitio para outro, sí, cambia, sí, cambia. Os riboetas xa falan bastante distinto de aquí do norte. Si, sí, os de Lisboa, para entendelos xa, sabes, teñen outra acento. Si, falan con aquele re, re, re. Si, un acento así un pouco máis. O carro, digo, o carro. Agora que chego a dicir unha cousa. Vive mellor para esta zona do Porto, tú sales de Lisboa e vais para o Porto, xa perdes outro país. Vives en millón no Porto, esa zona do Porto, sí, que viven os Lisboetas. Porto é máis evoluído, non? Como din eles, máis industrial, máis... Si, sí, debe ser. Bueno, en que aquí tamén moita xente emigrou para Lisboa, moitísimos. Sí, pero... Moita xente foi para Lisboa tamén. Hai vos hoteles de españoles... E daqui desta zona era, polo menos antes, era común emigrar a Lisboa tamén? Tamén foron bastantes para Lisboa. Para Lisboa tamén. Sí. Pois xa me cadrou de oír... De aí de vida hai moita xente en Lisboa. A traballar en bares e... Restaurantes... Sí, sí, sí. A xente que despois... Aí hai un vídeo, ese que chamo millonario... Ese rapaz, sabes, cale? É de San Pedro de Batallano, sabes onde queda San Pedro? É máis para... Máis para o alto, non? Pois aí hai moitos... Pero as neves fai un pouco así, e San Pedro de Batallano é aquí, sí, máis para arriba. Aquí para lá. Hace onde sala a autovía. Ajá. Pois hai en vida hai un que está en Lisboa tamén, un rapaz de aí, e ten restaurantes dela, va. A ver se foi ben. A ver se foi ben, claro. Sí. Sempre é algún. É moitos de aí de vida, estaba o Jabacho, o Rete, e todos esos, o Cerdeira, o Joaquín de Regeira, todos esos estuveron todos en Lisboa. Uh-huh. Entón era común tamén iso. Sí, tamén iba moito para Lisboa. E bueno, os que non emigraban, ou mentre estaban aquí, naqueles tempos, ustedes en que anos naceron, máis ou menos? Eu no 44. Eu 38. No 38, claro. Entón, naquelas décadas que son posteriores á guerra e tal, como se vivía aquí? Como a xente ganaba? A parte do contrabando, non? No, daquela non había contrabando daquela, Chicho. Bueno, cando nacemos nos. Xa había contrabando. Xa había algo, pero poquito. Porque mira, o asunto do contrabando, naquele tempo, naqueles tempos, pois a Guardia Civil era malísima. Contábamos antes de nós. Entonces, cando facíamos unha batalla, facíamos as batallas. Entonces, para facer a batalla, faise moito ruido. Porque aquí non teñes claros, despois hai que remacharlos. Hai que pôr un martillo por un lado e outro por outro, para que queden ben machilados. E aquello, a batalla, hai que pôr unha tabla, despois por outra por aquí. Así.
e así puntiaguda. E entonces eles o sentire algo xa estaban ali. Entonces chegaron a ir a facer, contaba mi Alcanta, chegaron a ir a facer batallas a Cerdeira. Ah, arriba, porque alá non daban. Cerdeira que para arriba de Santa Marta, sí, eh? Sí, para arriba. Facer as batallas alá, para que non... Por culpa que porque non habían sentir o volcán. Era unha que viñan con ela as costas de Cerdeira. Eh? Esa, e viñeron, pillaron os guardias e fixeron andar que batallas as costas toda a noite. Toda a noite. E a mañá, a romper o día, culleron e fixeron a romper o día. Porque as batelas, esas facían as batelas, pero depois tiñan que co piche ese polas, sabes que a batela oi nunha tabla así á beira de outra, se non lle botar nada, entra chajo por aí. Claro. Entón, todo de piche, non é? Ah, un piche. Mira, tiñamos unha batela grande, porque nós tiñamos unha batela grande para, no río, para cando era o río que iba de Montamonte, que iba crecido. Non? Entón, tiñamos na súa barreira, que se contei varias veces, sí. Non? Entón, naquele tempo viña unha brigadilla, que chamaba a brigadilla que viña de Pontevedra, para asistar as casas ao contrabando. É unha especie de da hora de información, os sí. Guardas de información, sabes? Ajá. Así é unha especie disso. E como en chamaban? Brigadilla. A brigadilla. Chamaba brigadilla. Entón, tiñamos a dichosa batela nunha casa, lá embaixo, xa, lá embaixo. E fomos, eu máis un compañero meu, fomos ao café, chamaron a partida, e cando viñas para baixo, os pais dixen, sácame esta batilla de aquí, que dicen que mañan van facer un guiso nas casas. Mm. Entón, digo eu ao Antonio Xampoio, digo eu, bueno, pois levámosla pa a miña casa quedaba máis abaixo, a la cerca do río. E outro levaba así ante as costas, e eu levaba tres palas e uns pois, este é un pau, e aquí ponse unha bolsa, Non sabes como é a pala de meter o pan no forno? Non, si, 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 sabes como é? Sí. Unha cousa parecida. Así, planiña e algo. Unha cousa así, un pavo así, despois outra cousa. Largo, para remar. Ah, vale. Eu iba con esas costas, e o outro iba a cabatela as costas. De verdade. O chegar a un cruce de camiños, mirei un can grande, un perro. E eu se desconfiei, porque os guardias sempre traían así cans deses. Cando vexo, dos guardias. Dijo yo tal o Antonio, Antonio, tire, escapa. Era o teniente e o asistente, que era o Costa. O Antonio tira que batera contra o malandro, que non había pista naquele tempo, non había nada. Tira, escapa, prende abaixo xa, nos como a balas. Entón, como ali vivían os pais en cerca xa do sitio, e sentían, entón que dicía o teniente, ya está bien, hasta las batillas navegan por tierra. Las batillas, es decir. Chavales, que é unha batilla. Sí. En o caso, ainda que, bueno, estamos falando que aquí é todo un pouco mesturado, cando se escoita falar un portugués, distínguese fácilmente, sí, supoño. Sí, bueno, eu distingo o portugués do brasileiro. Tamén? Sí, entón bueno. Xa hai un oído moi fino, sí, aí. Bueno, se eles teñen os seus... Hai algunhas mulleres, mire, tú tens aquí algunhas casadas portuguesas, ¿mm? Alicia, da, Alicia, ¿mm? Non sabes ser portuguesa e española? Nah, algo indeta. Pouco se lle conoce. Algo indeta. Moi ben. E cando van a Portugal, como se entenden con eles? Oh, maravilla! Falan galego normal... Non falamos de galego, falamos de portugués, ou algún portugués tamén lle votamos, eh? Aí en Portugal se lle faltan, os galegos están perdidos, as feiras e todo eso, os negocios, se lle faltan, mesmo os restaurantes e todo, está tudo cheio de españoles, eh? Tudo cheio de españoles. Pois se lle faltan os de aquí, a mí parte teñen un morro. Sí, sí, aí aquí vai moita xente de español a comer aí a Portugal, principalmente o bacalao, que é o único que comes un pouco tal, o bacalao. Entón, desde que a fronteira é aberta, moito hai máis, sí, sí, bo, sí, sí. Moito máis que antes. Alá e pa cá. É moito portugués, ven aquí. O portugués fino ven comprar, van aí ao Corte Inglés, a Vigo, e van a comprar a sitios tal. Bueno, a estrada é boa tamén, sí, pa ir. Sí, home, iso aí por tu son mellor. Moi ben. Os portugueses, preguntei antes, cando van ali, falan galego, entendes? Sí, entendes. E cando os portugueses veñen pa aquí, igual, eles falan portugués, sí, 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 sí. Quer dizer, van ao bar, falan portugués, sí, todo o mundo claro, se entende. Tranquilamente, todo o mundo se entende, aquí igual non. Moi ben. Non hai problema ningún. Entón, a fronteira é unha raya un pouco imaginaria, non? Tú vas a Portugal, como se estuveres aquí, Juan, nós imos aí a Portugal, aí por Monzón,
Unos claves aquí, Juan. Hay buena relación. Que antes, antes eras perseguido se ibas, se pasaba la frontera. Claro, no, claro, por eso. No, tú ibas a Puerto Jale, tenías que pasar allí por la policía. Claro, si no pasabas, pasabas bien un rato. Ah, se pasaba. Claro, el era. Como si decían unos guardiñas que. Ibas por Meixuí. Por el muelle. ¿Qué? Está la cárcel en Puerto Jale. Está bien. Bueno, pues.